Cando era mozo, eu estaba escoitando a varias persoas en internet. Tiña acceso a un teléfono móvil, tiña internet. E YouTube e todo. Desperdiciei moitos anos da miña vida ao seguir guías falsas. Levoume moita dor. Unha morea de sufrimento para o meu logro. Pero non quero que outros pasen por iso. Ese é o motivo polo que estou comezando este canal de YouTube para poder axudar aos buscadores espirituais de todo o mundo na súa viaxe. E non quero que pases por todo o que eu pasei. Non tes idea do que pasei para alcanzar o que busquei. Entón, publicarei vídeos. Sei que esta é a miña primeira vez diante da cámara. Así que se tes algunha dúbida, calquera consulta, podes, mándame un mensalle, podes contactarme, fai o meu, mellor para axudarche con iso.